estábamos facendo unhas orellas de entroido con Besteiro, o candidato socialista, e de repente apareceu por ali tamén Salvador Illa. En que momento esta absurdez, non? Ese foi un día que o fixemos nun restaurante todo, e Salvador Illa chegou moi cedo. Entón, pois eu estaba cun delantal esperando e de repente aparece Salvador Illa. Vamos facer unhas orellas de entroido que é un postre moi típico de aquí e tal. Puxos a tomar un café e eu sentei con el, non? E co seu equipo. E empezou a dicir, pois a verdad que vengo del avión, estoy un pouco revuelto. Vamos, que estaba me dicindo o tipo que tiña unha cagarría da hostia. Dun xeito un pouco elegante. Moi fino, eu non o faría así, a verdad. Me cago. Vamos votar entón esta primeira anécdota. Salvador Illa se caga por la pata abajo. Yo creo que es verdadero. O a tradición que teñen en Cataluña polo tema do cagané, todo eso, vou dicir que é verdadeira. A pequena, non sei se sabes quen é Salvador Illa. Síguese. E punto. E Xa está. punto. No, calamos a Claro, boca. que xulgáchela antes de tempo. Certo. Te pido disculpas. Como te chamas? No, Noa, tú crees que é verdadeiro ou que é falso? falso. El acento catalán lo clavas. Sí. É o único verdadeiro desta historia. Moitas gracias. Pero yo creo que es un ardid para que nos creamos tu anécdota. Yo voto falso. Pois a anécdota é falsa. Así que estuve conversando con él, pero me dixo que se cagaba seguro que despois delicadamente. Podía ter sido.